Solo solo un tipo de que tenéis en el tipo efectivamente todo es más que por afastar precisamente a xestión das entidades financeiras dos criterios políticos porque estamos falando dun desembolso que nestes momentos Galicia ni se pode permitir e ten que adicar outras cousas concluimos sin ninguna dúbida que dentro do Partido Popular de Galicia que a creación dun banco público nestes momentos a conversión de Nova Galicia Banco nun banco público non tería ningún sentido, en cambio sí que o ten apoyar e desexar que os actuais xestores, os actuais responsables da entidade sexan quen, e así están manifestando, están últimamente lanzando mensaxes claros de optimismo, sexan quen ao final de conseguir o seu objetivo e que Galicia siga tendo unha entidade financeira propia. Creo que isto é unha inxección importante para os concellos, que non están nunha situación fácil, ni moito menos, algúns están nunha situación moi complicada, e creo que esta axuda do Goberno Central unidos esforzos que están facendo moitísimos concellos en políticas de austeridade, en políticas de racionalización de gasto, bueno, pois o que obligan a pedir un pouco tamén de responsabilidade naqueles concellos onde por motivos políticos puramente pois non se apoiaron plans de axuste que presentaban os equipos de goberno que eran necesarios para poder facer fronte a estos pagos e, bueno, pois volvemos a facer dende a Xunta de Galicia un chamamento á responsabilidade de todos os responsables políticos municipais para que non antepoñan os criterios políticos á viabilidade dos concellos unha vez que o Goberno Central está facendo este esforzo que, insisto, vai supoñer en Galicia aportar máis de 200 millóns de euros, 122.000 facturas pagadas e que se unen o esforzo da Xunta de Galicia que, por exemplo, nun momento en que os nosos recursos están baixando a aportación que lle facemos aos concellos que con cargo que recauda a Xunta, que insisto está recaudando menos, ainda así mantemos esa aportación e o Fondo de Cooperación Local que a Xunta dos concellos nun ano tan difícil como o ano 2012 se vai manter nas mesmas cantidades que nos anos anteriores.